Hola amiguiños, son eu, Luisiño. E veño a falarvos da lectura sobre a que vais ir a este sábado a sesión do Lendo Contigo, o clube de lectura compartida de Espazo Lectura. Vais ir ao redor de Gol, editada por Demo Editorial, e debusada incrivelmente por Tokio. Unha historia que, sendo banda deseñada e sen ater penas palabras, ten moito que contar sobre o respeto ao medio ambiente, a natureza e os nosos mares e océanos. E ademais, Tokio nos invita que teníamos a sesión no CEMMA, onde nos contarán tamén da labor que fan. Así que vémonos este sábado alrededor da lectura. Zambullidevos nos libros. Veña, ata logo, amiguiños, ata logo, amiguiñas, adeus.